Este é un tanque con nitróxeno. Aquí está o semen posto dentro, conservado, en nitróxeno líquido. Entonces, eles teñen identificado, porque son tolvos diferentes, en que vasos dentro deste tanque, deste termo de nitróxeno, teñen os diferentes bois, según sean razas de carne, razas de leite, e se son de leite, o boi que, por exemplo, hai unha das vacas que vamos a cubrir aquí que con semen de limusín, de carne, unha raza cárnica para facer cruce. Entonces, levantamos o catéter e collemos o... Aquí tiña que estar, como sempre, deberon acabar porque non hai, así que vamos a buscar outro. Aquí está. Entonces vamos a coller as dosis de semen, que son estas. Son dosis de semen, isto é raza de leite. Entonces, volvemos todo para dentro. Estas horas hai nas que descongelar. Un día como hoxe, que a temperatura ambiente está agradable, non fai falta metelas en auga morna ni nada. Se fora no inverno, o seu sería metelas en auga morna para descongelalas un poquinho en auga morna antes. Pues aquí nestas palletas, que son, aquí veñen as dosis de semen dentro, aquí ven... Ahora mismo está congelado, ¿verdad? Está congelada ainda, está empezando a descongelarse, sí. Aparece sempre a información impresa do centro de que toro é, verdad? Cal é o toro, o sea, o boi, a raza e todo isto, con un código igual que un DNI na xente. Aparece todo aí. Entonces, ahora o único que imos facernos aquí é coller estas dosis, cortar esa punta, metelas nun catéter de inseminar e poñelo dentro do útero da vaca. Moi ben. Vale. Bueno, pues vamos a facer. Cando queiras, vamos. Cortamos as puntas de todas para poder empusar. E agora cárganse no catéter. Isto é un catéter de inseminar, que a recomendación é que cada gandeiro teña o seu catéter para que non ande cambiando, o sea, que non veña un veterinario e ande inseminando de outras vacas. Estas son vainas sanitarias, que se utiliza unha por vaca. Sí, para que non haxa evitarización, sí. Verdad? De todas maneiras, a recomendación que damos é que cada gandeiro teña os seus catéteres, é moito mellor, porque eu, por exemplo, desinfectos, pola conta que me ten, pero me gustaría que sempre utilizar o catéter o gandeiro, para que non saia ese catéter da explotación, non se ande utilizando un catéter unha explotación para outra. Estamos cargando dentro do inyector, aí vai a semilla, e decías ti da dosis, as dosis normalmente hai unha legislación, pero superan os 70 millóns de espermatozoides en cada dosis destas. Sí, a cantidad de semen, sí, en volumen, canto é? De semen, que non é o sea, o semen sacase o boi e dilúyese moito para conseguir facer as dosis seminais. Entón, se un doro, como se mira no microscopio, digamos, a vitalidade dos espermatozoides que ten, hai toros que de un solo eyaculado poden producir 100 dosis de semen destas, porque iso dilúyese nun diluyente que hasta leva un poquinho de antibiótico e todo, nutrientes para os espermatozoides. Pero ao mellor de un boi que teña moita fertilidade, podense facer 100 dosis e de outro 5. Depende da concentración de espermatozoides igual que no ser humano, non? Exactamente igual. E tamén a calidade influye. A calidade influye moito, sí. Entón, agora vamos a ir onde están as vacas, que témolas previamente identificadas, para non estar dando moitas voltas e non tardar moito tempo en inseminalas desde que se saca de aquí. Ten un tempo para metelo e introducilo dentro, non? Sí. Perde propiedades. Digamos que unha vez que se empeza a descongelar, canto antes o coloques dentro do útero da vaca, mellor. Sí, porque queda na temperatura que é o natural para... Esta vaca que ves con esta marca, mirouse antes para ver que estaba en celo e valía para inseminar ahora. Entón, agora o que fago é as que teño identificadas que están en celo, vou a inseminar todas ellas. E que se fai? Pois desde o recto, vía rectal, o que fago é primeiro valeirar a ampolla rectal das heces. E agora, collendo o cuello do útero, identifico onde está o cuello do útero, e o que se trata de atravesar o cuello do útero. Eso é palpando, verdad? Sí, por palpación, por palpación rectal. Por anatomía xa conoce cal é. Sí. De todas maneiras, esta labor que estou facendo hoxe, desde hai bastantes anos, incluída nesta explotación, o fai o gandeiro habitualmente. Sí. Ya está. E que porcentaje de fallo ten isto? A fertilidade normal en vacas de moita produción, como son estas, anda en torno ao 50%.
das inseminacións feitas que acaban en gestación. Varían as explotacións, hai explotacións que teñen máis porcentaxe e outras que teñen menos. En novillas andan no 80%. O sea que falla... Fallan moi poquinhas novillas. Só un 20% das novillas fallan a inseminación artificial e hai que repetir esa cubición. En as vacas anda en torno ao 50%, dependendo da explotación, de como estén alimentadas, de como se detecte o celo e todo isto. Date conta que, de que este... A ver, que así te lo mellor, non? Sí.